Teño 16 anos. A estas alturas da miña vida decátame de que con esta conducta estamos a tirar tantos anos de loita pola nosa lingua, coa nosa maneira tan peculiar de falar. En todo isto levo-me fixando xa varios anos. Uns exemplos son os seguintes. O xoves pasado, nun concerto, escoitei falar a un grupo de rapaces e rapazas. Joder, tío, o outro día, a torda do tipo de tecnoloxía, díxome que non tiña interés pola materia. Vou eu e dígolle, profesora, deixa de molestar que esta noite non dormín ben. Ela xa se puxo toda ferruca e dime, Antón, como siga nesta actitude, vas suspender a materia e vas conseguir un parte. Eu xa tô chulo, vou e dígolle, mira, fai o que che dé a gana, que a mí non me importa. Eu quedei abraiada, tan pouco respeto pola nosa lingua e esa conducta. Pero aí non acaba o conto, non. O outro día, a nai dunha compañeira miña intentando amañar as cousas coa rapaza. Veña, ó tía, xa sabes que non che deixei ir ao shopping porque tiñas que chapar, que o martes tes un examen de agárrate. A filla, tío, que queres é meterme a monxa, non me deixa respirar. Outro exemplo. O venres, despois das clases, fun coas miñas amigas a xantar, logo iríamos a comprar uns zapatos. Na mesa do lado había un grupo de máis ou menos 11 rapazas. Bueno, tía, el outro día fui a comprar en Santiago porque me hacían falta comprar unos jeans y algunos shorts. Ya que no sabes a quién vi. Era el novio de tu prima, pero lo más fuerte es que estaba con otra tía, una tal Laura. Le estaba poniendo los cuernos a tu prima. Yo con el cabreo me desolidé. Estaban tomando un helado, pero parecían ridículos. Xa vedes as barbaridades que se escoitan. Como se a mí me importase a súa conversa porque falaba con ton de voz. Isto non só ocorre na xente que quer ir de moderna. O outro día eu estaba dando un paseo e o avó de Belén e a avó de Sofía estaban falando sobre a vaga de lumes do verán pasado. E logo, escoitaches outro día a radio? Era sobre os lumes do verán pasado. Decían que fora tan rápido porque no monte había unha chea de alcoholitos e escaseza de auga. Ademais, os tractores non facían moito por axudar porque non estaban collando. Aínda queden rapaces que non son conscientes do que están facendo con a nosa lingua. O sábado pola noite, aquí na estrada. Boa, tío, o pincho de cubatas sei que amallaron alá abaixo na rotonda. E o cubatas no seu buga e saltouse un semáforo. E claro, o pincho chocou contra ele. Sei que aquí viñeron os pañocos e puxeronlle unha receta a cubatas. Estálle ben, por chulo, non me dá pena ninguna. Pois xa vedes, compañeiros, todos estes diálogos son reais e son totalmente despreocupados pola nosa lingua. Algúns incluso poñen en ridículo e outros simple e desgraciadamente a deixan atrás, tal vez por vergoña ou por pijería. Estades sempre orgullosos e lodos dela, porque é a nosa lingua, a dos galegos. Non que entendedes esmagala nin renunciar dela, da lingua de Galicia.